Nos animamos, eu animo a todo o mundo a ir a votar, todo o mundo a ir a votar, desde unha perspectiva, insisto, clarísima, ou un decide por un mesmo ou outros decidirán por nós. Por lo tanto, eu creo que hoxe temos a oportunidade, unha oportunidade de decidir que concellos, que xente vamos a ter ao frente dos concellos, e iso temos responsabilidade a todos e todas nós. E a partir de aí, eu vou insistir, o que hai que facer é ir masivamente ás urnas. Nun día como hoxe, o que podo decir é que eu animo a todo o mundo a ir a votar, a participar, a tomar decisións, é un día para tomar decisións, desde logo é evidente que ou cada un de nós, cada unha de nós, toma a decisión por sí mismo, o outro o vai a tomar por nós. Por lo tanto, animar a todo o mundo a acudir masivamente ás urnas, exercer o dereito que temos que exercer, non?